O lunes que ven terá lugar o debate de totalidade, e posteriormente, o día 18 de decembro, o debate das emendas parciais. Ademais, serán obxecto de debate tamén a lei de acompañamento aos orzamentos de Galicia para o ano 2019. Nos pensamos que este é o momento idóneo para dar resposta económica tamén a aqueles compromisos políticos que os distintos partidos foron adquirindo cas persoas afectadas pola expresión de paramos. E neste sentido, o compromiso de En Marea foi desde o primeiro momento acompañar as persoas afectadas, non diante delas, sino acompañalas, elevar a súa voz, levar a súa reivindicación ao Parlamento. Estas reivindicacións teñen que ter un respaldo económico, porque senón son declaracións valeiras completamente de contido. Non xa no debate do Estado da Nación, intentamos que unha das resolucións fose relativa ao compromiso do Parlamento de Galicia que as persoas afectadas pola expresión. No seu momento non se nos permitiu presentar esa demanda porque se nos decía que era unha proposta local e nos pensamos que era unha proposta de compromiso xeral de Galicia cunha cidadanía que neste caso, no caso de Tui, foran afectadas por unha situación moi grave. Ben, pois agora pensamos que o momento bon de facelo son os orzamentos do ano 2019. Nos propoñemos un incremento total de gasto destinado a reparar o dano causado na explosión de páramos en Tui de 5 millóns de euros sobre o compromiso feito inicialmente pola Xunta de Galicia. 5 millóns de euros que nos pretenderemos levar ao debate do luns. Non poderemos debater os 5 millóns de euros o luns porque unha parte desa partida foi nos vetada por afectar o artigo 135 da Constitución. Polo tanto, levaremos unha proposta de incremento de 2 millóns e medio de euros no debate de totalidade. E no momento posterior das emendas parciais sí que facemos unha reubicación de partidas por un montante de 5 millóns de euros. Cal é o concepto no que nos facemos un traslado, un trasego de medidas e de recursos para a explosión de páramos? Pois, en primeiro lugar, a reparación do 100% do valor das vivendas afectadas, tanto se son primeira residencia como segunda residencia, e en segundo lugar, un incremento adicional de partidas nos demais conceptos que están sendo neste momento obxecto de discusión. Queda en principio fora de sentullo porque hai un compromiso, como manifestou antes Pablo, do Goberno Central para asumir ese financiamento, pero o resto de cuestións que son competencia de distintas administracións, nos pensamos que a Xunta de Galicia debe de ter un papel preeminente á hora da restauración do dano causado. A maiores desto, será obxecto de debate con ocasión dos orzamentos de 2019 a Lei de Acompañamento. A Lei de Acompañamento prevé, entre outras cousas, determinadas medidas de carácter fiscal con relación ás axudas e as cantidades que teñan que gastar as persoas afectadas. Dicimos isto por unha razón, porque o decreto da Xunta de Galicia non contempla a restauración do 100% do dano causado nas vivendas, algo que Marea xa denunciou. Nos pensamos que os veciños e veciñas non son responsables da explosión e, polo tanto, eles non terían que pagar nada do seu peto. Nin a Xunta de Galicia, nin o Estado, nin ninguna outra administración se comprometeu que as persoas que perderon todo a deixalos como estaban. Non se comprometeron a iso. Se comprometeron solamente nunha parte. A nos que isto parece nos inaceptable, e nos o que facemos mediante as emendas, en primeiro lugar, establecer fondos suficientes para que se indemnice polo 100%, e en segundo lugar, tamén na situación actual, dado que non se fai polo 100%, nos o que queremos é que todo o diñeiro que teña que meter a xente para recuperar as súas vivendas, para recuperar o seu negocio, todo ese diñeiro que se teña que investir esteña exento de tributación, porque non é xusto que seña considerado como unha manifestación de riqueza cando únicamente é restaurar unha situación que era a que había antes da propia explosión, non? Por lo tanto, estas son as claves que nos queremos trasladar os orzamentos de 2019, o debate político que comeza o luns, e quixemos facelo pois aquí directamente cos representantes das persoas afectadas. Existe unha serie de medidas adicionais que nos reclamamos e que xa están no seu momento rexistradas no Parlamento de Galicia, pero nos pensamos que agora é o momento do debate económico, do respaldo económico, dos compromisos políticos das distintas forzas. Ben, pois este é o compromiso político de En Marea. En canto ao tema do desentullo, os afectados sempre plantexaron algo que era o máis lóxico, e era que de forma inmediata o Estado se fixese cargo de desentullo mediante adxudicación directa a unha empresa pública. A Lei de Contratos do Sector Público permite facer esa adxudicación por a vía de emerxencia, cando son cuestións que realmente son de emerxencia. Hombre, pois se algunha emerxencia hai na vida, desde logo é o que pasou aquí en Paramos.
Nos por eso pensábamos que o que tenía que terse feito desde o primeiro momento, por calquera das administracións, fose a Xunta de Galicia ou fose o Estado, foi acordar de xeito inmediato o desentullo, porque sin desentullo non hai o resto de labores de recuperación. A xente non pode reconstruir as vivendas, non se pode reurbanizar o lugar. E polo tanto, pensábamos, e eles con moito sentido común, pensaban que existe unha ferramenta legal que é a Lei de Contratos do Sector Público, que permite a adxudicación directa a unha empresa. Que mellor empresa que unha empresa pública, que sabemos que non está sometida nin a intereses de negocio, nin a sospeitas de intereses de adxudicación partidaria, nin a un interés de lucro desmedido. Ben, pois adxudíqueselle a empresa pública e fágase inmediatamente para que se poda producir o resto de actividades que leven a recuperación do lugar canto antes. Ben, isto non está claro todavía, existe unha posición dubitativa por parte das administracións, por parte concretamente neste momento do Goberno Central, que asumiu as labores de desentullo, pero que non asumen esa xestión directa de licitación das obras. Ben, nos pensamos que ese era o camiño. Para poderlo facer de forma inmediata aínda teñen a súa disposición os mecanismos legais e a nos nos gustaría que se fixese canto antes. En todo caso, nos pensamos como os veciños, fano como queiran, pero fágano xa.